Hoxe a misa gravareina dende a parroquia de Santiago de Soutomaior. Viña aquí e ademais con gozo porque aquí pois teñenlle unha gran devoción, unha gran novena a Virxen baixo a advocación de Nosa Señora da Saúde, que acabaremos na misa cantando o himno que aquí lle cantan a Virxen da Saúde. Eu penso que é un bo momento para pedirlle a Deus que, por intercesión de Santa María, ela que leva ese meniño no colo, que é a nosa saúde, a nosa salvación, pois pedirlle que nos axude neste momento de dificultade a ser prudentes, a ser conscientes do que se nos ven encima e a orar por as persoas que coidan os vulnerables, os enfermos, por os que traballan en calquer sector, desde os máis humildes ou máis oscuros, que nós non temos en conta e que arriscan tamén a súa integridade e a súa saúde. Unímonos todos cantándolle hoxe que celebramos a memoria de San Martiño Dumiense. Aquí vimos confiados, aquí chegamos, Señor. Sinal de agarimo y amor, aquí vimos confiados, aquí llegamos, Señor, aquí comemos teu cuerpo, sinal de agarimo y amor. Ti es camino y verdade, ti es la vida, Señor. Que a gracia e a paz e a misericordia do Señor sexa convosco e contigo tamén. Pois o que vos decía, celebramos hoxe a San Martiño Dumiense, bispo, que naceu en Panonia ao comezo do século VI, no que sería hoxe a actual Romanía, por aí, de onde tamén era San Martiño de Tours. A súa principal actividade, sinaladamente misioneira, desenvolveuse no Reino Suevo, fundando en Dumio un mosteiro que foi o primeiro abade. Despois foi bispo de Dumio e, por último, arcebispo de Braga, metrópole a que pertencían daquela todas as diócesis de Galicia. Finou o ano 580. A súa labor catequística e misioneira, como expresan os escritos que del se conservan, fixeron o merecedor do título de Apóstolo dos Suevos. Reconozamos humildemente os nosos pecados. Señor, ten piedade de nós. Cristo, ten piedade de nós. Señor, ten piedade de nós. Que o Señor teña piedade e misericordia de todos nós, que perdoe os nosos pecados e nos leve á vida eterna. Amén. Oremos. Señor noso Deus, ti espallaste na tua Igrexa co ardor apostólico e religioso do bispo San Martiño Dumiense. Os que hoxe celebramos a súa memoria, acéndenos co seu mesmo espírito misioneiro para anunciarnos coa palabra e a vida o teu nome ao mundo. Polo noso Señor Xesucristo, teu Fillo, que contigo vive a reina e é Deus por sempre eternamente. Amén. Ese clic que oídes é un fotógrafo que hai aquí na rexión que se chama Brais, que está facendo fotos aquí a este cura, porque ven a celebrar misa, cousa que facemos todos os días, todos os domingos do ano, e se chama Brais. Hola, Brais. Hola, encantado. Tú sigue co teu, que eu seguirei conosco. Lectura da profecía de Oseas. Esto di o Señor: volve Israel, ó Señor teu Deus, porque tropezaches pola tua falta.
vosas promesas convosco e volvede ao Señor. Decide, ti quitas toda falta, acepta o pacto. Pagaremos coa nosa confesión, a Siria non nos salvará. Non volveremos a montar a cabalo e non chamaremos xa noso Deus a obra das nosas mãos. En ti o orfo atopa compaixón. Curarei a súa deslealdade, amareino generosamente, porque a miña ira arredouse deles. Serei para Israel como orvallo, florecerá como o lirio, botará as súas raíces como os cedros do Líbano. Xermolarán os seus gromos, e será o seu esplendor como a da oliveira, o seu perfume como o do Líbano. Regresarán os que habitaban a súa sombra, revivirán como o trigo, florecerá como a viña. Será o seu renome como o viño do Líbano. Efraín, que teño que ver eu cos ídolos? Son eu quen lle responde e vixíao. Eu son como un abeto sempre verde, de min procede o teu froito. Quen será sabio para comprender estas cousas, intelixente para coñecelas? Porque os camiños do Señor son rectos. Os xustos transítanos, pero os traidores tropezan neles. Palabra de Deus. Eu son o Señor, teu Deus, escoita a miña voz. Oio unha linguaxe descoñecida, retirei os seus ombros dos culeiros, as súas mans deixaron as cestas, clamáchesme na aflición e libreite. Eu son o Señor teu Deus, escoita a miña voz. Respondinche agachado entre trebóns, puxente a prova onde a fonte de Meribá. Escoita, meu povo, dou testemunho contra ti, o gallán escoitases Israel. Eu son o Señor teu Deus, escoita a miña voz. Non terás un Deus extraño, non adorarás un Deus alleo. Eu son o Señor teu Deus, que te saquei da terra de Egipto. Eu son o Señor teu Deus, escoita a miña voz. O gallán escoitase meu povo, e camiñase Israel polo meu camiño. Alimentaríaos con flor de fariña, e encheríaos con mel brava. Eu son o Señor teu Deus, escoita a miña voz. Que o Señor sexa convosco. Lectura do Santo Evanxeo segundo Marcos. Naquel tempo, un escriba achegouse a Jesús e preguntoulle que mandamento era o primeiro de todos. Respondeu Jesús, o primeiro é: escoita, Israel, o Señor noso Deus é o único Señor. Amarás ao Señor teu Deus con todo o teu corazón, con toda a tua alma, con toda a tua mente, con todo o teu ser. O segundo é este: amarás ao teu próximo como a ti mesmo. Non hai mandamento maior que estes. O escriba contestou: moi ben, mestre. Sen dúbida, ten razón cando dis que o Señor é un só, e que non hai outro fora dele, e que amalo con todo o corazón, con todo o entendemento, e con todo o ser, e amar ao próximo como ao mesmo, vale máis que todos os holocaustos e sacrificios. Xesús, vendo que respondera con moito xuízo, díxolle: non estás lonxe do reino de Deus. E ninguén se atreveu a facerlle máis preguntas. Palabra do Señor. Pois, simplemente, unha breve reflexión que compartí esta mañá. Que me dese amarte, Señor, con esa intensidade que me fará amar intensamente os meus irmãos.
quitar de ser eu o centro, que toda a atención miña este posta en ti, Señor, para que non estea en mí, e iso me axude a amarte nos meus irmãos. Falaba outro día con alguén, non? Que hai moitas teorías, non? De volver ao centro, de buscar nun mismo, de entrar, de posicionarse, de buscar o meu, a miña intimidade, que está moi ben, todo eso, non? Pero a reflexión que facíamos nos exercicios espirituales é que a espiritualidade cristiana é unha espiritualidade de non de buscar o meu centro, senón de descentrarme, de pôr o centro da miña vida en Cristo, no Señor. A referencia non son eu, non é a miña intimidade, o meu ego, non. Ti e ti, é sempre un ti, e ese ti é o Señor. O Señor Xesús, o Señor do Evanxeo, o Señor da cruz. E cando somos capaces de descentrarnos, de desquiciarnos, de sacarnos dos nosos quicios, de facer cousas raras, non? Eu fixe unha lista de palabras con Ds, non? Descentrarse, desquiciarse, desarmarse, e ser extravagante que anda por fora, ser un excéntrico, é dicir, que non está no centro, o seu centro está en outro sitio. Bueno, pois os que son así, que se descentraron, que se fixeron uns excéntricos, pois foron capaces tamén de, por amor, que o fixeron por amor a Deus, pois foron capaces de amar en extremo os seus irmãos e ser humildes. Presentemos as nosas súplicas. Polo Papa, o noso Bispo e os nosos pastores, preguemos ao Señor. Polos políticos que teñen que tomar decisións nestes momentos, preguemos ao Señor. Polos enfermos, polas persoas anciás que viven en residencias e os seus cuidadores, onde falaba cas fillas da caridade do Moñedo, con alguén que está en relación cas hermanitas de Viveiro, é dicir, xente que está cuidando a ancianos en residencias, sean religiosas ou non, que teñen moito medo, non? É dicir, que entre aquí o virus, persoas ancianas que viven soas e viven con medio esa amenaza, pois por todos eles preguemos ao Señor. Oremos tamén por o personal sanitario en todos os niveles, por todos os traballadores que fan que esta sociedade siga avanzando a pesar do medo e da cuarentena e do estado de alarma. Preguemos ao Señor. Que con María saibamos permanecer ao pé da cruz dos que sofren. Preguemos ao Señor. Pedimosche por Xesucristo, noso Señor. Bueno, se me olvidaba por a evangelización da nosa terra de Galicia, hoxe que celebramos a San Martiño de Lumio, un gran home que foi misioneiro nestas terras, que siga axudándonos a correxir aquelas costumbres que temos rústicas de unha religiosidade que, inda que nos parezca cristiana, que non é, de unha religiosidade máxica que nada ten que ver co Evanxelio de Xesucristo. Preguemos ao Señor.
Seguimos orando para que este sacrificio que é meu e tamén voso sexa ben acollido por Deus Pai Omnipotente. O Señor acolla das túas mãos este sacrificio para a louvanza e gloria do seu nome, para ben noso e de toda a súa Santa Igrexa. Ofrecémosche, Señor, as nosas ofrendas de louvanza na festa de San Martiño de Dumiense, xa que o ardor apostólico e misioneiro que mostrou entre nós naceu no teu altar. Por Cristo noso Señor, que o Señor sexa convosco. Erguede os corazóns. Deámoslle gracias ao Señor noso Deus. Verdadeiramente é digno e é de xusticia. É o noso deber e salvación darche gracias, sempre e en todo lugar, Señor Pai Santo, Deus Todopoderoso e Eterno. O testemunho admirable dos teus santos fecunda continuamente a tua Igrexa con forza sempre renovada. Neles dasnos aos teus fillos un signo seguro do teu amor. O seu exemplo sérvenos de ánimo e a súa intercesión de axuda para que se cumpra en nós o misterio da salvación. Por iso, agora nós, cheos de alegría, aclamamos-te cos anxos e cos santos e glorificamos-te dicindo: Santo, Santo, Santo es ti, Señor, Deus do universo. Enches o ceo e máis a terra coa tua gloria. Hosana no ceo, bendito que ven no nome do Señor, hosana no ceo. Ti és, Señor, verdadeiramente santo, fonte de toda santidade. Manda o teu Espírito e por el santifica estes dons, para que se nos convirtan no corpo e no sangue do noso Señor Xesucristo. El, ao irse entregar voluntariamente a paixón, colleu o pan, deu gracias, partiu e deulle aos seus discípulos mentres dicía: Tomade e comede todos del, pois isto é o meu corpo que se vai entregar por vos. De igual modo, ao final da cea tomou o cáliz, deu gracias e pasoulle aos seus discípulos mentres dicía: Tomade e bebede todos dele, pois este é o cáliz do meu sangue. O sangue da alianza nova e eterna que se vai verter por vós e por moitos para o perdón dos pecados. Facede isto en memoria de mí. Beneiquí o misterio da nosa fe. Anunciamos a tua morte, proclamamos a tua resurrección. Ven, Señor Xesús. Celebrando agora, Señor, o memorial da morte e resurrección do teu Fillo, ofrecémosche o pan da vida e o cáliz da salvación. Dámosche gracias porque nos fixeches merecentes de estar na tua presenza e de servirte. Pedímosche humildemente que o Espírito Santo congregue na unidade aos que participamos no corpo e no sangue de Cristo. Lémbrate, Señor, da tua Igrexa extendida por toda a terra, faina perfecta no amor, xunto con noso Papa Francisco, con noso Bispo Leonardo e con todos os pastores do teu povo. Lémbrate tamén, Señor, dos nosos irmãos que dormiron o sono da paz coa esperanza posta na resurrección, de todos os defuntos destes días do coronavirus en todo o mundo, e das súas familias que non nos poden velar como lles gustaría, e de todos os que partiron deste mundo amparados na tua bondade. Acólleos a todos na luz da tua presencia. Ten misericordia de todos nós e danos a gracia de participar na vida eterna con María, a Virxe Nai de Deus, con San Xosé, seu esposo, cos santos apóstolos, con Santiago, con San Ildefonso, con Santo André e con Santa Comba, e con todos, con Monseñor Romero, e con todos os que e San Martiño de Dumio, e con todos os que nesta vida cumpriron a tua vontade, que poidamos louvarte e darche gloria, por mediación do teu Fillo Xesucristo. Por el, con el e nel, a ti, Deus Pai
Noso Pai que estás no ceo, santificado sexa o teu nome. Veña o teu reino e fágase a túa vontade, aquí na terra como no ceo. Danos hoxe o noso pan de cada día. Perdoa as nosas ofensas, como tamén perdoamos nós a quen nos ten ofendido. E non nos deixes caer na tentación, mas líbranos do mal. Líbranos, Señor, de todos os males, e danos a paz nos nosos días. Fai que, axudados pola túa misericordia, vivamos sempre libres de pecado e amparados de toda desgracia, mentres esperamos a salvación e a volta gloriosa do noso Señor Xesucristo. Pois teu son o reino, o poder e máis a gloria por sempre eternamente. Señor Xesucristo, ti dixécheles aos teus apóstolos: deixo-vos a miña paz, dou-vos a miña paz. Non mires os nosos pecados, senón a fe da tua Igrexa. Dígnate darlle a paz e máis a unión, de acordo coa tua vontade. Pedimos a ti, que vives e reinas por sempre eternamente. Amén. Que a paz do Señor sexa sempre convosco. E se estades con alguén na vosa casa vendo esta Eucaristía, dádenos como irmãos a paz. Año de Deus, que quita o pecado do mundo, ten piedade de nós. Año de Deus, que quita o pecado do mundo, ten piedade de nós. Año de Deus, que quita o pecado do mundo, danos a paz. Este é Xesucristo, o año de Deus que quita o pecado do mundo. Felices os convidados a cear o Señor. Señor, eu non son merecente de que entres no meu fogar, mas unha palabra túa abonda para me salvar. Hacemos a comunión espiritual. Oremos. Acabamos de recibir os teus sacramentos, a túa presencia. Fai, Señor, que por eles medre nos nosos corazóns o lume da caridade, para que, co exemplo e a doutrina de San Martiño Dumiense, esteamos sempre dispostos a corrixir o erro e a propagar a verdade. Por Cristo noso Señor. Que o Señor sexa convosco e contigo tamén. Que vos bendiga Deus Todopoderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amén. Que importante este último, non? Que esteamos dispostos sempre a corrixir o erro, ou a mentira, o bulo, e a propagar a verdade, non? Nesta cultura da mentira, da media verdade, onde hoxe se mete tanto medo con tantas falsas noticias que chegan a través das redes sociais, non? Que importante é que non españemos bulos, que non transmitamos aquilo do que non estamos convencidos, ou do que non estamos seguros, non? É dicir, porque a mellor contribuímos á cultura do medo. Aquelo conto su fi que me chegou, non? De que iba a peste camiño dunha cidade, que se cruzou con un ciudadano que saía da cidade e preguntoulle: peste, onde vas? E dixolle: vou matar a 10.000 persoas na cidade. E dixo, entonces, cando dali a unhas horas volvía ao cidadán e a peste saía da cidade, dixolle: pero peste, non cumpliches a tua palabra, porque me enterei que mataras a
100.000 personas, e dixo, non, eu matei a 10.000. Os outros 90.000 morreron de medo, de non entenderse entre eles. É dicir, bueno, pois que non espallemos máis a cultura do medo, que defendamos sempre, en toda circunstancia, a verdade, a que nos podemos conocer, por suposto. Terminamos cantando o himno a Santa María baixo a vocación de Nosa Señora da Saúde que cantan nesta parroquia. Eres estrella del día, Madre de inmensa virtud, salve gran Reina María, Virgen Santa de salud. Salve gran Reina María, Virgen Santa de salud. Eres estrella del día, Madre de inmensa virtud. Salve gran Reina María, Virgen Santa de salud. Salve gran Reina María, Virgen Santa